ambiental para o territorio galego. A nosa paisaxe perdería a súa riqueza como no cultivo de eucalipto e sentenciaría o río Ulla e a ría de Arousa. Somos veciñas e veciños que vimos aquí a mandar unha mensaxe moi clara tanto a Altri como a Grinalia como a Xunta, que é que as nosas fillas van herdar unha ría productiva, terra fértil, aire limpio e auga limpia, e non é negociable. Aquí hai xente de toda a Galiza, porque isto vai nos afectar a todas. Vai a supoñer, no caso de que se leve a cabo, a eucaliptización de Galiza, a contaminación das nosas augas, a contaminación do noso ar. Temos que saír desta encrucillada e pararlle os pés á Xunta de Galicia. Non queremos este modelo de industrialización deste país. ¡Altri non! A industria do eucalipto e da contaminación, ai non! ¡Altri non! La bandeira se luta, no a luta sen batalla, que se atorga, vencida nunha furnalla. E nos fomos a